sí, Carnicero vai poñerlle música a esta memoria deste home, Dr. Manuel Peñarrey. Que temas escolliches, Carnicero? Bueno, pois un de Luis Llach, La Estaca, a famosa estaca, ¿no? Sí. Que todo o mundo coñece, ¿no? Sí. Porque ainda que aquela estaca xa estaba podrida e tal, agroman outras estacas Por suposto. nas que podemos estar atados, ¿no? Moi ben. Incluso a nós mesmos. Por iso que esa é unha das reflexións. E a outra é un himno de Konrad Kocher que se titula Toda Paz e é moi coñecido en toda a himnoloxía inglesa, ¿no? Entón, bueno, pois esos son os dous temas, non, que eu creo que o liberarse coa democracia e a liberdade, pois a paz pode agromar tamén por aí. Por suposto. Veña, danos algúns acordes desta segunda peza. Queres a segunda? Fantástico. Bueno, mil gracias. Muchas gracias. Pues estamos en el liceo, porque aquí el doctor Peñarrey va a tener su homenaje. Uno de los ponentes es David Simón. David, recuérdanos un poquito cuáles van a ser los puntos que vas a tratar de este gran hombre que ha habido aquí. Vale, bueno, pues mi intervención en esta jornada de homenaje a Manuel Peñarrey va a estar fundamentalmente, digamos, centrada en articularlo dentro de lo que fue, de alguna forma, su periplo profesional dentro de la ciudad de Ourense, la cual llega en torno a 1917 y en donde desarrollará su labor profesional como ginecólogo, como presidente del Colegio de Médicos de Ourense durante los años de la Segunda República, también como colaborador de la Cruz Roja y también, digamos, donde va a regentar diferentes clínicas privadas y consultorios privados de ginecología y obstetricia durante toda su vida profesional, salvo los años en los cuales, tras el golpe de Estado de 1936, pues fue encarcelado, fue represaliado, fue multado, estuvo imposibilitado para ejercer la profesión pues durante una serie de años en virtud de las diferentes oleadas, digamos, represivas que tuvieron lugar durante los años de la posguerra, que alcanzaron a Manuel Peñarrey como ejemplo así paradigmático, digamos, de una persona pues de elevado estatus profesional y reconocimiento profesional y ciudadano, y, pero bueno, que sufrieron muchísimas otras personas durante este periodo, ¿no? Así es, un avanzado dentro de la ciencia ya, ¿no? Sí, realmente, bueno, eso es un poco más hablará más algunas otras personas que van a intervenir en la mesa por la tarde, como el doctor Jesús Luis Doval, que fue durante años jefe de servicio de ginecología del hospital, pero bueno, realmente fue uno de los primeros, o el primer ginecólogo especializado, ginecólogo obstetra, especializado que ejerció en Ourense, en la privada y en la pública durante bastantes años. Muchísimas gracias, David. Muy amable. Manolo Peñarrey representou a principios do siglo pasado unha revolución dentro da asistencia xinecolóxica e obstétrica na provincia de Ourense. En principio, é o primeiro xinecólogo que con esa titulación se recoñece en Ourense, por o menos dos datos que hai escritos, e era un home que tuvo a suerte a cidade e a provincia de que viña cunha formación moi boa dun médico galego, pero que era catedrático de obstetricia e xinecoloxía en Madrid,
o Dr. Varela. Este Dr. Varela había introducido en España a cirurxía vaginal e a aplicación do radium para o tratamento do cáncer ginecolóxico de útero das mulleres. Peñarrei se veu para Ourense no ano 1918, traballou en varias consultas que aparecen registradas na prensa daquela época. Tamén deu conferencias a mulleres, que en aquel momento debía de ser unha cousa como moi novedosa, para falar da prevención e dos signos do cáncer de matriz, como era así o título da conferencia. Despois pois creou o primeiro sanatorio ginecolóxico de toda a provincia. Ao mesmo tempo foi o xinecólogo do Hospital Provincial, que era o Hospital Modelo, que se había trasladado no ano 1930 das Mercedes a Carretera da Lonia, e tiña un pabellón con 22 camas. Naquel momento, que debía ser unha cousa asombrosa totalmente. Creo que desde o punto de vista da tecnoloxía quirúrxica era un home moi habilidoso e había que entender a atención obstétrica en aquel momento. Se falaba do arte obstétrico, porque realmente non había tecnoloxía, todo se facía cas maus e todo se facía ca intuición. Cas maus se facían moitas maniobras de atención aos partos complicados, eran grandes manexadores do forces e resolvían quirúrxicamente con unha habilidade importante, porque a duración das anestesias eran cortas e, sobre todo, que había que reducir o posible shock hemodinámico por unha pérdida sanguínea. Eu creo que foi que plantou a semilla dunha asistencia obstétrica especializada dentro da provincia. Un orgullo. Sí, un orgullo. Grazas, Abal. Eu tuve a desgracia de coincidir pouco con meu pai, porque cando morreu tiña 19 anos, estaba fora de Ourense estudiando na universidade, o segundo curso de medicina, pero ademais de entrar antes na universidade estuve en 4 anos internos en Vigo. O sea que prácticamente solo nas vacacións, e además nas vacacións do verán, pois meu pai, cando podía ir a San Xenxo, que ao final, cando estaba meu cuñado que era médico e lle quedaba no sanatorio, iba con un pescador a pescar, e eu iba á playa a xugar cos amigos. Entonces non tiña moito. Depois hai outro problema, que tiña 50 anos máis que a min. Claro. Entonces tamén era moi difícil a conversación de temas máis ou menos. Entonces, claro, teño moitas anécdotas moi bonitas, pero son de cando tiña 11 anos. Por exemplo, que iba a buscar ao Parque de San Lázaro, me mandaba a miña nai para buscarlo a pasear, e ali un banco do parque, en frente mesmo da casa, tiñan unha tertulia, Florentino Cuevillas, Risco, meu pai, Bernardino Temes, e había un carpinteiro, Pepe, que era moi conocido sobre todo porque era o pai de Pita, que foi un dos porteiros da Unión Deportiva Orensana de Fútbol, era un porteiro moi bo cando xugaba na Lónea. Que guai. E, bueno, eso era uno dos recordos. Depois, claro, teño recordos tamén do 25 de xulio, nos últimos anos que iba con él a Santiago, que había comido dos galeguistas, e conocían a Vanelli Paz Andrade, a García Sabel, en fin, todos estes. E despois tamén unha lembranza interesante era o primeiro de ano, que era o santo, e viñan pois moitos médicos, casi todos os galeguistas, Risco, Otero, a fritarlle, e traían regalos, a maioría dos regalos eran puros, e non fumaba puros. Cando morreu, deixou un armario cheo de puros de marca boa, porque ele fumaba pitillos que se facían en unha máquina. Eu tiña máquina en casa, unha máquina moi bonita, e iban a santar todos os anos sempre dúas persoas, que eran Antonio Sáenz Díez, Antucho, que era o jefe de noroeste de España de carreteras, era enxeñero de caminos, estudiara con ele no bachiller, e era un home que comía unha cantidad de ostras. Meu pai compraba ostras sempre ese día, e tomaba. Antucho era un home de un 90 e altísimo, e o outro que comía sempre era Alex Reilén, que era o arquitecto que fixamos a casa, e que foi a primeira casa que fixo. A última creo que foi a Torre de Ourense, porque a casa nosa foi
a que fixo como contratista Reverter a primeira. Reverter era un contratista catalán que veo que se afincou e se quedou e formou unha familia moi conocida, entre Lalao Revertero, pero foi a primeira obra de arquitectura de Antonio Lerrey-Lén. Foi a primeira que fixo instalación eléctrica aragonés, e creo que foi a primeira ou a segunda de Ourense que tiña calefacción central con carbón. Qué maravilla, cantas anécdotas. ¿Cómo era como papá? ¿Cómo era como pai? Bueno, comigo, claro, tiña pouca relación de... Porque Sí. era un neno, Eu iba con él a veces a pasear hasta Alonia, pero realmente non falábamos moito. Eu estaba escoitando a radio, a BBC, Radio Francia, e leía moito, tiña a biblioteca que era eu, Claro, e aumentei. claro. Pero digo unha cousa que, bueno, a mí me sorprenderon varias cousas de meu pai. Unha, claro, meu pai estaba moi condicionado por o que lle pasou. Claro. Porque cando era o 36 era presidente do Colegio Médico, director do hospital, era presidente do Partido Galleguista, e claro, estiveron no Frente Popular e votaron de todos os sitios, e meteron e detuveron. Saliu da carreira para atender a miña nai que me lo fin eu. Entón, claro, eso lle marcou bastante e eu creo que a mí me mandou, porque a mí me mandou aos 6 anos a estudiar as Orsabinas, as monxas, que era unha cosa que non cuadraba coa mentalidade del, e logo me mandou os jesuitas a estudiar tamén. Entón, eso é un pouco tamén porque estaba condicionado para, en fin, para alejarse un pouco da represión e tal. Claro, había que adaptarse. Claro. Moitísimas grazas. Preamelo fervientemente sentido por mí que Galicia se capacitase plenamente en los órdenes cultural y económico, que fuese conocida y estimada, que por esa capacitación se distinguiese, brillase y pesase en el conjunto de España para bien de esta. Y para servir a esos fines exclusivamente para ello, fui a ese partido, como lo demuestra bien mi labor, creyendo de absoluta buena fe que con ello no solo no causaba un daño, sino que prestaba un servicio estimable a la región en la que he nacido y a España, por tanto. Quizá pueda reprocharse un excesivo amor localista, fruto de mi propio temperamento y del hecho de haber nacido y haberme criado en un pueblo humilde en el que ese sentimiento se hace más intenso que en las grandes urbes. Pero el mismo no iba contra nada ni contra nadie, ni envolvía siquiera un perjuicio, ni fue obstáculo para que siempre me considerase español y como tal procediese y me comportase. Muchas gracias.